Xamais perdonarei a Vega polo que me fixo. Silencio, chicas. Buenos días. Bos días, nenos. Hoxe vos vou presentar a vosa nova compañeira Dalma. Quen se quere sentar con ela? Sí, que se sente conmigo. Ben, pero antes de nada presentarémonos. Comeza ti, Dalma. Está ben, chámame Dalma, teño 14 anos e gústame a festa do San Maín, porque podo disfrazarme. Chámome Rubí, teño 14 anos e gústame cociñar. Chámome Emma, teño 15 anos e gustame a música. Non dixen moito, pero pronto nos iremos coñecendo. O meu nome é Una, teño 15 anos e gústame a moda. Te podes sentar con Emma. Vale. Queres vir hoxe pola tarde á miña casa? Se queres quedas a dormir. Sí, pasarémelo xeñal, pero primeiro teño que preguntarlle a miña nai. Por fin, o meu plan está funcionando. Queres xogar ao aforcado? Vale. Ben, sube aí. Di unha letra. X. Isto é demasiado raro, temos que contactar con alguén. Sí, boa idea. Mira, aquí hai un anuncio dunha mega cartuxeira. Sí, contactaremos con ela. Ben, nenas, por que estades aquí? Algo moi raro está sucedendo no noso instituto. A nosa mellor amiga pareceu enforcada tras estar toda a tarde cunha compañera nova. Agora é o momento da bola. Estou vendo un colgado. Van ocorrer máis sacrificios inútiles por culpa do egoísmo. Estou vendo un tolo. Eso significa que tomaré decisións complicadas. O sol. Eso significa que necesitades axuda inmediata. Que tipo de axuda? Isto é moi grave. Necesitades a miña axuda. Pois, gracias por axudarnos. Hola. Como estuveches tan tonto pela tarde, non? Estive con Emma, ata que se foi e despois fomos a ver os meus avós. Pero a que hora se foi a Emma? A 7 ou así, non mo sei. Ai, pero era que estaba esperando, non estaba contigo? Pois gracias, supoño. Pois o outro día cando fomos a casa de Xiana. Que é isto? Non sei, parece unha carta. Preguntemos a Selene. Selene, ven rápido ao instituto. Ocorreu unha emerxencia. Que significa esta bomba blanca? Significa paz e prosperidade. Pero ese é algo bom. Tamén significa morte de horas de final. Que faz aquí, Dalma? Ou mellor dito, Dalmacia. Dalmacia, es ti outra vez. Pero que está pasando aquí? Dalmacia volveu con fame de venganza. O noso enfrontamento foi xa fai 20 anos, telo que superar. Traición non se supera nunca, Vega. Eu só fixen o que meu corazón pedía. Vega, non fixetes o que o teu corazón pedía. Eras a miña mellor amiga e traicionaxesme. A traición non te matou. A ti si te matarei. Que queres decir, Dalmacia? Esto. No, Vega, que fixeches, Maldacia? Corrección, é Dalmacia. E isto xa tiven que haber feito hai tempo. Isto non vai quedar así, xa non podrás vengarte. Que te refires? Fai moitos anos que utilizo a miña maxia, pero creo que a isto. Venganza nunca é boa, Dalmacia. Pois, gracias por axudarnos. Que día bola? Temos que contar. Metí en... A ver, Imagínatelo. que día bola? Pero no te ríes. No, te tienes que tirar. Bos días, nenos. Hoxe vos vou presentar